Lucas García foi por unha mañá o alcalde de Vilagarcía. Este pequeno do colexio Sagrada Familia saiu vencedor da segunda votación que se realizou hoxe no Pleno Infantil de Vilagarcía, no que os pequenos ocuparon os sillóns da Corporación Municipal para dar conta de diferentes mocións relativas aos dereitos da infancia. Como alcalde, gustaríame darvos as gracias a todos polas vosas propostas. Será para min un honor representar e defender todas as propostas aquí expostas. Un total de 130 rapaces alumnos de quinto e sexto de primaria pertencentes a 4 centros educativos do municipio participaron na 23ª edición deste evento que ten como finalidade promover a participación dos menores na vida social e política do seu entorno. O alcalde da vila, Alberto Varela, deixou por un sintres a alcaldía para saudar a estes pequenos e valorar positivamente esta actividade, ademais de recordarlles unha boa lección. Escoiten. Nós tamén en moitas ocasións pois cometemos erros, hai que volver a votar. Eso nos pasa a calqueira, é unha boa lección que aprendichedes que a democracia é así, que as decisións as tomemos que tomar entre todos. Cando se toman decisións se cometen en moitas ocasións moitos erros, pero o importante é saber rectificar. No transcurso do pleno desta mañá, cada centro presentou a través dos seus concelleiros unha moción sobre un determinado dereito. A Lomba falou de igualdade, a Area Longa sobre a discriminación, o Sagrada Familia sobre a educación e as Cardias sobre os dereitos recoñecidos de todos. A igualdade de xénero é un principio constitucional que estipula que homes e mulleres son iguais ante a lei. Da igual se falas español ou inglés, catalán ou vasco, e galego ou castelán. A educación primaria é necesaria porque permite ás persoas desenrolar a súa personalidade e as súas capacidades físicas e intelectuais. Sen dúbida, unha mañá lectiva moi necesaria para que os cativos comprendan a axenda política e os seus procedementos á hora de mandar ou lexislar. Como xa lles decíamos ao comezo desta reportaxe, non esquezan que os cativos de hoxe son os maiores do mañán.